nos vale a industria hidráulica, a industria mineira, pero para beneficiar aos galegos e as galegas, non para beneficiar a Villarmir ni para beneficiar a unha empresa canadiense. E xa dixen aquí, hai alternativas á extracción do ouro que poderían ser socialmente rentables. Como se fai, como se vai a facer en Asturias, en galería, sen utilizar cianuro, e tamén podería ser coa participación pública, porque son recursos naturais de todos, e en caso de explotación debería de ser para beneficio de todos. Pero como non se lle quita ningún euro de beneficio a esta empresa, hai cartos para comprar a todo o mundo. Hai cartos para comprar a todo o mundo. E me di usted que o Partido Popular en Cabrera de Antillos ten 9 concelleiros, e outros partidos non. Mire, por moitos concelleiros que teña, non lle sirve para ter a razón en todo. Ni xustifica que un alcalde dun concello se dedique a recoller currículos. É unha actitude verdadeiramente caciquil, non? Por lo tanto, claro que hai alternativas máis hostiles. Vostede mesmo se contradecía. Xustifica esta fuxida desesperada cara a un risco inminente, como dixo o Parlamento Europeo, é cuestión de tempo que ocorra un accidente. Esta saída desesperada xustifica porque é unha comarca deprimida, sin saídas, con 27% de paro. E, ao mesmo tempo, di que a minería desa comarca xudou ao progreso da comarca. Como se come isto? Vamos a ver, se axudou o progreso da comarca, xa non poderíamos estar co 27% de paro, non? Non, aquí o único que se fixo durante todos esos anos foi que algúns se levaron eses beneficios e aí na comarca non quedou nada. Que queda para a comarca da industria hidráulica do señor Villarmir? Que queda? Non quedaría máis beneficio se esas concesións se rescataran e foran públicas e foran para generar enerxía para todos, non quedaría máis beneficio. Eso que nos decimos, alternativas para o futuro. Vostede decía que dentro de 10 anos xa se verá. Claro, nos somos ateos, non creemos, non confiamos na divinidade, nin nos deus, e tal, xa se verá. Esa é a política do Partido Popular, onde xa se verá ir tirando, non? Evidentemente, o Partido Popular nunca tuvo unha política para o rural deste país. Nunca soubo resolver os problemas estruturais deste país. Se Galiza tuvese os datos da Bretaña francesa, unha rexión que sempre se compara con Galiza, como facía Francisco Sineiro nun estudio moi riguroso, porque teñen características moi similares, fai 50 anos a Bretaña francesa era unha zona máis deprimida que Galiza. Se Galiza hoxendía tuvese eses datos agrícolas e da industria agroalimentaria, na comarca de Bergantiños habería un 11% de paro e ninguén querería esta mina. Non se pode aproveitar a desesperación da xente para ofrecerle unha bomba de reloxería. É cuestión de tempo que haixa un accidente. Eu creo que hai veces que non nos damos conta da dimensión das cuestións. Cando dixen que 11 estadios do Santiago Bernabéu, que se vai facer a 50 metros de casas, se vai facer un muro de 1 km por 60 metros de alto. Cando rebende iso, a xente que vive aí, que vive nas casas que viviron os pais, os avós, a ver, que vai ser os que paguen. En Montepío non vai chegar o cianuro.